Ola, que tal? Moi bo día. Vou facer uns boliños do pote aproveitando que tamén estou facendo cocido. Así que se queredes pasar hasta a cociña para ver como os fago, non perdades nin medio minuto. Os bolos do pote foron de toda a vida un acompañamento excelente para unha boa pota de cocido. Pero tamén se poden usar para outras cousas, porque na nevera aguántanse perfectamente uns cuantos días e pódense usar como acompañamento, por exemplo, de peixe frito ou duns ovos fritos. Ou eles solos tamén así, picados en rodajas e feitos na plancha cun cachiño de tousiño, tamén quedan moi ben. Supoño que como a todas as demais recetas do mundo mundial, dependendo da zona, pois botaránselle unhas cousas ou outras. Eu voulos a aprender a facer como os fixen eu toda a vida, como os vin facer a mi madre toda a vida na casa. E os ingredientes básicos son fariña de millo, un oviño, un rostrido feito con cebola e tousiño, o que se lle pode botar ou non comiños, e unhas uviñas pasas. Despois, hai quen lle bota piñóns, que eu tamén os teño botado, e tamén se poden adobar con unha erviña moi guai que hai silvestre polos camiños e así no monte, que se chama néboda, que resende moi ben. Ten unha folla así parecida ao orégano. É bastante parecida, pero bueno, é diferente. Pódese lle botar na masa para comelo ou na agua á hora de cocelos. Vou empezar por poñer as uvas pasas de mollo, porque se llas botamos así secas non collen tanto sabor, non están tan ricas. Entonces, hainas que poñer de mollo. A cantidad é máis ou menos así un puñadiño para cada bolo, pero tamén é un ingrediente que é opcional. Pódese non botarlle, ou botarlle máis, ou botarlle menos. É unha cuestión de canto che gustan a ti. Entón, eu botolle un puñadiño por cada bolo. E aproveitando que teño a agua do caldo fervendo, vounas a poñer de mollo con esta agua do caldo. Botolle así un par de cucharadiñas e deixo que se vayan hidratando. Tamén podedes botarlle agua quente normal, agua do grifo, quero dicir, se non estades facendo o cocido, tamén pode ser con agua normal. E agora vou a picar unhas tiriñas de tousiño. Pode ser tousiño blanco do lombo ou así deste que é entrefrebado, que é da barriga. E canto botarlle, tamén é unha cuestión de gusto, de canto che guste, pero tousiño faille falta para axudarlle como a hinchar, porque senón quedaría tamén moi pechado. Vou a cortar máis ou menos así, vedes, 3 tiriñas para cada bolo. E agora picámolo miudiño, en cachiños pequenos. Que non queden tiras moi grandes, se vedes que vos queden así cachos moi grandes, pois partilos á mitad. Porque, bueno, moi grande, tampouco non é que lle faga falta. Poñemos unha sartén ao lume e botámoslle unha chichiña de aceite de oliva. Podíase facer tamén, por exemplo, con grasa de porco. E botamos o tousiño e deixamos que se vai facendo pouquiño a pouco. E mentre se vai pasando o tousiño pouquiño a pouco, vamos a ir picando a cebola. Ten que ser picada moi miudiña. E cando xa ten este bonito coloriño así dorado, botamos a cebola a pochar. A cantidade de cebola tamén vai un pouco así a ollo de bo cubero, como o tousiño, pero máis ou menos unha cebola así medianeira, que tira máis a grande, dá para 2 ou 3 bolos, pero tamén vai a depender do que vos guste. Tendes que ir probando e anotando
a primeira vez como o facedes e despois añadirlle máis ou botarlle unha pouquiña menos. Agora vamos a... Bueno, a mí gústame peneirar a fariña de millo, aínda que ben peneirada, sempre se lle pode quitar algún lixiño así. A cantidad de fariña de millo que nos fai falta, eu nido a por puñados. Por cada bolo, un puñado de fariña. Vedes? Teño pensado facer 3 boliños, así que vou contar así 3 puñados. 1, 2, 3. E agora peneiro. Agora a fariña de millo haina que escaldar. Para casi todas as recetas que se use a fariña de millo, haina que escaldar. É mellor irlle botando ajo tamén pouquiño a pouco, pero máis ou menos leva un cucharón por cada puñado de fariña. Entón, como eu lle botín 3, vou botar tamén 3 de ajo. Aí está. E vámola remexendo cun pau porque camán, claro, queimaríamonos. Esta é a consistencia máis ou menos que vos ten que quedar. E este rostrilliño xa estaría así, vedes, con un color así doradiño. Mentras a masa vai perdendo temperatura para poder botarlle as mans e amasala ben, vamos a poñer a tarteira de coser os bolos do pote. Eu sempre os coso á parte. Podense coser tamén na ola do caldo, pero corremos o riesgo de que algún dos bolos nos rompa e a min non me gusta que quede a fariña ou que se desfaga un pouquiño. Non me gusta que quede a fariña no cocido nin na agua do caldo, para depois poder ter o caldo limpo. Entón, eu coso xa a parte. Pódese meter agua do grifo, normal, entón, se é con agua do grifo sola, temos que botar un pouquiño sal. Pero eu xa lle boto a agua do caldo, o sea, boto a agua do grifo e despois añadolle unha pouquiña do cocido para que teña un pouquiño de sabor. E de paso tamén un pouquiño xa de grasa de estar cosendo as carnes. Esta masa xa perdeu temperatura, sigue estando quentiña, pero xa se pode andar ben nela. Xa non pela. Agora aquí vamos a botar azúcar cunha cuchara destas da sopa normales, máis ou menos 2 cucharadas por cada bolo, o sea, que eu botín 3 puñados de fariña e vou a botar 6 cucharadas de azúcar. Aínda que sigo dicindo que isto do azúcar é unha cuestión de gustos, pode non levar ningún ou levar o doble do que eu lle estou botando. Vou a botar unha máis por se acaso. Vai a ser que me quede algo escasa. Temos que botar ovos. O rostrito de cebola é máis de tousiño, pero sin a grasa que soltou. Porque é verdad que un pouquiño de grasa quedalles ben, pero moita non, porque tamén romperían os bolos. Entón, escorrémola así un pouquiño e botámoslle tamén isto aquí. Solo nos quedaría por botarlle unha cucharadiña de comiños, pero bueno, se vos gusta, porque tamén se pode non botarlle. E agora temos aquí as uvas pasas, que como vedes, mirades, están todas hinchadiñas, e dá gusto velas, pero tampouco lle botamos o líquido. Entón estruchámolas un pouquiño e xa estaría. Agora metemos así as mans e vamos amasando así todo. Como podedes ver, quedou unha masa un pouco líquida. Non pasa nada, podemos botar un pouquiño máis de fariña para que estea un pouquiño máis e que podamos manejar ben os bolos. Amasámola ben e deixámola repousar un pouco mentre nos ferve a agua para botalos a coser. A masa ten que estar blandiña, o sea que se a deixo, escúrreseme un pouquiño por entre os dedos. Ten que ser unha masa blanda, porque senón salen os bolos demasiado duros. Cando botamos os bolos á tarteira,
suelen ir para o fondo. Entonces, pode ser que se peguen na tarteira, que se peguen ao fondo. E para evitar eso, collemos unha folliña de verdura e poñemos ya así aí a coser. Entón faille como de alfombra e xa non toca abaixo, e xa non hai ningún problema. Despois esta verdura tamén se pode comer, así que poñemos ya así unhas folliñas de verdura e preparamos xa a camiña. E xa vámonos a botar a tarteira. Unha cousa que vos iba a dicir, aínda que o sal é o sabor dos sabores, a esta masa eu nunca lle boto sal, porque como xa lle boto para escaldala a agua do cocido, xa é salada. Como o tousiño tamén é salado, non lle fai falta máis sal añadido. Pero bueno, se quixera desbotarlo, tamén lle podería desbotar un pouquiño máis. Ven un momento así como un pouquiño máis delicado mellor, no que hai que ter un pouquiño máis de cuidado. Primeiro, a agua ten que estar fervendo, pero non a borbotóns, porque senón o bolo podería romper, non pode estar bailando. Pero sí que ten que estar, bueno, sabedes, fervendo. Ahora, esta masa é bastante pegajosa. Mirade que bonita está. Pero é bastante pegañenta, pégase moito ás mans e ten unha moi fácil solución. Tendes aquí ao lado unha tasiña con agua e humedesedes as mans. Un pouquiño solo, porque así que as mans húmedas non se apega a masa aos dedos. E collemos máis ou menos o tamaño que queiramos facer de bolo. Eu máis ou menos fagos do tamaño de unha naranxa grande, dun pomelo ou así, máis ou menos, vedes? E vedes que se me está empezando a pegar aos dedos? Pois isto collemos unha pouquiña agua, mollamos unha man e dunha man xa pasamos á outra e así xa o bolo vai ben. Vedes? Facemos así unha formiña un pouquiño redonda, que non queden moito así as marcas dos dedos. Si algunha uva pasa queda para fora, podedela empujar e metela para dentro. E pousamos o bolo con cariño en riba das folliñas de verdura. Aí vai. Vamos a facer outro. Mollamos as mans. E aí vai. Como os bolos van para o fondo, mirade onde os botades, porque, por exemplo, botín un aquí e outro aquí. Non o botedes encima, porque ao principio, como van para o fondo, pegaríanse un ao outro e desfanse. Entonces, cada un no seu sitiño. Tapamos e que ferva. Dicirvos canto tempo teñen que coserse os bolos é un pouco aventureiro, porque depende do tamaño que teñan. Pero, bueno, máis ou menos sobre media hora, un pouquiño máis ou un pouquiño menos. Ides a notar que aos 20 minutos ou así xa veñen para arriba, xa flotan na tarteira. Ese é un indicador de que xa están cociñados. De todos os xeitos, bueno, podedes quitar un deles, partilo, e fijarvos se está como con aspecto seco. Pero, bueno, se flotan, en teoría, xa están para comer. Este sería o seu aspecto. Xa sabedes, en quente, en frío, como acompañamento de calquera tipo de carne ou de peixe. E vos, se vos gustou esta receta, espero que a compartades e que lle deades a like. Se non estades suscritas ao canal, por favor, suscribídevos. Coidádevos, portádevos ben e sede felices.